Mira, Paquiño, estouxe moi farta de andar feita un trapo. E faz ben. É todo isto, co conto da escola, non ves? A escola e os cartos, que esa roupa debe custar un ollo da cara, Pero merece a pena ou non? Paja, paja. Pois logo matriculo xa ti tamén, e ides os dous xuntiños á escola. E a verdade é que dá xenio verche, Ai, Paquiño, canto bien que non me dixías algo así, ó. Ai. Hola, Ruliña. Hola. Que faz? Os deberes quero acabalos para a clase de hoxe. Os deberes facía os seus se me deixaras. A que cheira aquí? Son eu. Imposible, que che pasou? 4 detalliños que puxen por ver se te gustaban. Caramba, Francisco. Que? Estou ou non estou irresistible? Non. Canto tempo hai que ti e máis eu non... Sí, xa sei, pero teño que traballar. Que che parece si ti e máis eu? Ai, para, tanta presa tes. Máis que ti, por facer os deberes. Pero, Paco, que che pasa hoxe? Xa verás, tío, que me pasa. Ai, Paco. Paco. Ai, Paco. Que? Botamos un dancing? Ai, Paco, botamos lo que ti queiras. Sempre chamando a atención, Evaristo. Que vergonza, miña nai. Pa que vergonza de qué? Ti estás preocupada polo que digan os demais, logo. E por mí non, que me van a abrir un canal. Non teñas ansia. Mal bicho nunca morre. O bicho igual non, pero eu sí. Ende por riba sentólas compráchelas ti. E terás queixa. Queixa non, que estaban cheas, pero cheas de que, Pidusa? Mira, chea tesma a min. Quen vai contar agora a miña historia, Cando espiche eu? Defendeste ben ti só. Non a vas espichar, non? Ala, ala. Nena, xa meus avós foron emigrantes, De onde? Se se pode saber. Da Tuxeira, vai. A 10 kilómetros. Para a emigración igual. Vamos, Evaristo. Vamos antes de que aconteça unha desgracia. Mire, señora, non pode marchar co transmisor dentro. Non se preocupen, xa me encargo eu de que o expulse. Ala, vamos. E faimo acordo de parar na farmacia. Na farmacia para que? Porque teño que comprar unha caixa de aceite de resina. De resina non que jomito, me caje na zapatilla colorada, Pitusa, de resina. Vamos, Evaristo, vamos, Ai. Ai, Parviño, faltabasme ti. Por eso vin, para podermos estar soiños. Tiñas razón. Con Sabela polo medio non é o mesmo. Xa, o mala que agora teño choio, Pitusa. Que non me que estou traballando o mundo. Non querías que traballara? Pois traballo de sol a sol. E teño lombo que non estou para músicas, É o único que quero é sentir o teu calor, Evaristo. Unha mirada cariñosa, unha caricia, eu que sei, da mamaíña, polo menos. Ala, encantado, Pitusa. Marcho que chego tarde. Digo que teño que marchar, toma. Mentres a locustella rodea coas patas o macho, deixase facer marcando o seu terreno. Que interesante, Evaristo. Interesante, interesantísimo. Mira. Mate-lhe o piteirinho. Sim, aqui, E como son os animaliños? Ai, que desvergonzado está na caja. Ai. Que vai disputar Sabela, cuidado. Como que vas pasar a noite no faro ti só, Evaristo? Pero ti sabes o que te expós. Será o divertido que ti queiras, pero é un delito moi grave. Como que non podes sair de aí? Isto vai che custar moi caro, Evaristo. Haberá a paz que ti queiras, pero... que che vai sair a conta furada que un faro non é un xuguete. Ai, que apuro estará pasando ese desgraciado. Metiuse onde non debía e agora mira para aí. Dilo por curras. Sí. Ai, estáme matando a disgustos.
Está buscando a súa ruína, Sabela. Eu non quero ser pesada, pero tedes que vir ao curso de seguridade. É moi importante para todos. Agora vou repartir unhas fotocopias, non sei se chegarán, pero de todos os xeitos, mañán facemos máis. Imos probar o chaleco. Veña. Unha man por aquí e a outra aí. Isto non abriga nada. Agora abrimos aquí e abrimos aquí. A ver se estamos un poquinho quietos, eh? A ver, vanme deixar sin outro ollo. Ben, isto é para hinchar a pulmón. Sopra. Isto é a pulmón. Isto gas. Claro? Isto tamén é moi útil no caso de falecemento, porque de non aparecer o corpo, a viúva tardaría como mínimo 3 anos en poder cobrar a pensión. Isto aumentaría as posibilidades de sobrevivir a un naufraxio e evitaría a angustia dos desaparecidos no mar. O furacán de Porto Sás está de festa. Unha verbena de badaladas brinca nos cantís para chamar os percebeiros para bailar coas 9 ondas. A vida prestoulle a nome a Costa da Morte, porque mañán remata a veda no Con Negro por fin regenerado. E se falamos de festa, que sexa en paz. Así que, percebeiros todos de Porto Sás, lembrade as lesións de Rosa. E por riba de todo, amigos, moito sentidiño. Percebeiros, aí vos vai esta repichoca e co Atlántico reparta sorte. Auja! Parece mentira. Sí, se serase moito. Pero a natureza ten un gran potencial de regeneración. Ademais, o Con Negro... Estou falando de nós, parvo. Ah, eso. Sí, resulta difícil imaginar que alguén como a ti se fixase nun tipo como a min. Non moito. Pero que teño eu? Ti, todo que un home pode desexar. Boa colleita, é no seu punto. Sí, un bo sommelier, pero machista. Desculpa. E desculpa tamén polo que do pantalón, é que vai, tío, o negro tiño a lavar, che. Mira unha cousa, cando os señores teñen a ben, servirei o aquilo. Cando vostede queira. Por ti. Por nós. Non quero despertar. Pois non o fagas. Estou soñando. Sigue así, chega con que eu teña os ollos abertos. A verdade é que contigo non necesito pechalos para soñar. Podemos facer tantas cousas xuntos. Co Varadoiros hai traballo dabondo. Pois o Varadoiro é o principio. Non poña o carro diante dos bois. Pero se facemos a parella perfecta. A verdade é que xa me facía falta alguén ao meu lado, cos pés na terra. Estás preocupado, non? Bo proveito. Gracias. Gracias. Non, que va. Você non sabes mentir. Mira, non tes por que sentirte culpable. Eu firmei o contrato e ti non te la culpa de que meu pai... Pero é teu pai. Sí, pero tamén é a persoa que che despide e ten que pagar. Paula, non quixera que pola miña culpa tiveses problemas. Esquece-o, vale?
Está ben. Cuidado con eso, que creo que é afrodisíaco. Unha cousa é a seguridade e outra o antruido. Dilo ti que andas a futingar polas leiras. Que tes que dicir de min? Que o meu é por traballo e o teu é por vicio. Pois terei que fotingar polas leiras, porque o que é contigo non hai xeito. Deso xa falaremos, que agora teño que me concentrar no traballo. Que o mar non é cousa de broma, eh? Ah, e logo son cousa de broma para ti. Ti és cousa de medo. Ai, cojonetas. Estás me chamando cobarde a min? A que ven tanto aparello? É necesario. Dixo o Rosa no cursiño. Ei, pois pareces un alpinista. Sen insultar, que eu son un profesional. Ei, un exagerado. E se tomaras en serio outros traballos? Pois isto non é nada, que xa comprei unha paca, 10.000 pesos. Que vais ao curso pase, pero que andes con mulleres... Pero... Ti és un animala, Ai, e logo é moi fina a paca esa. Unha paca náutica. Era che boa. Miran que anda gastando os cartos e as enerxías. Que non, Concha, que non... Concha! Cojonetas! Queresme deixar falar? Falache demais xa. Merda, axúdame con isto. Que te axuda a paca esa? Pero... Paca e Paco, era che boa. Concha, unha paca náutica, un chaleco de seguridade. Esta muller é para matala, Pero que non morra. Isto onde vai? Isto de aquí. Que mal dormín esta noite, Evaristo. Eu tamén dormín pouco. Ca ansia, ca giná. Tive un soño e despertei con mal corpo. Eu tamén tive un soño. Ai, xa me acordo, carallo. Soñei que chegaba ao Conegro. E vai, ali detrás dun petón había percebes que eran como vijas, Eu, xa se apañabas todos, non é? Chegaba con eles a confradía. E os de confradía todos, son percebes mexouse, son percebes mexouse. Eu son mexouse o carallo, tocádeos. E vai, tocábanos, eran dos vos, non é? E tiveronme que dar o premio ao mellor percebeiro da Costa da Morte, mija. Ai, Evaristo, que xa me acordo. Eu tamén soñei co Conegro. Bos días. Bos días. Que escoitei que vas ir ao Conegro? Home, como está mandado. Pero, home, Evaristo, empezamos outra vez. Alteza, que ir ao Conegro non é delito que abre o xabeda, Ai, home, é certo. Perdoa que xa me esquecera, sí. Pero anda con coidadiño, é que ti andas de buscar algunha volta. Pero cuidado, eu só os collo como puños. A min os pequeniños non me interesan para nada. Non vayas aló, Evaristo. Pidocho pola alma da tua nai. Non vayas. Pero, Pituciña, levo semanas, meses, casi que anos esperando por este día, Chega o día, está o Conegro regenerado e pídesme que non vaya, pero ti... Faino por min. Pituciña, eu son percebeiro, non son? Van todos e eu teño que ir tamén. E vou ir igual, hai que te poñer farruca, vale? Pois vaite! Vaite! Déixame tranquila dunha vez! Pero non ve como se pon. Con este tema non hai nada que facer. É sempre igual. E non podes marchar como unha persoa normal, non? Tes que o levar todo por diante! Pois agora amañasmo! Fui sin querer, Eicho da mañare. Agora non podo que está baixando a marea e marcho que teño que marchar. Ala, veña. Mira para aí. Hai que estudiar, Iria. É o único traballo que tes. Xa, pero hai temas que por moito que estudies, como non os entendas... Esa cantarea sobe moito. E se non me crees que che vou contar? Non me contes nada. Estudia. Xa estudio. Pois hai que estudiar máis. É moi fácil dicilo, pero quería ver chego a ti no meu lugar. Si, o que me faltaba a min agora. Un traballo eu abondo. E que tes? Pois teño este traballo e máis agora teño os doblados porque teño que ir a Madrid. Eu por que non podo ir? Pois porque non. Xa falamos dese tema. Por 2 días hai moito que non vexo a Andrés. Vas nas vacacións. Total, mira, se yo explico, seguro que agora cambiamos o control sen problema. Ti o que queres é safar do control, non? Eu ben sei porque non quero levar o control. Para o carro. Que sabes ti? Que as cousas dentro de Andrés a ti van mal. Pois claro que van mal. É que? E non pensabas dicirme nada, non? E para iso tanto conto con que estudie. Prefería falar con Andrés antes, porque teño que saber que imos facer co noso futuro. Noso, dirás voso, porque eu polo visto non pinto nada, son a última mona. Ademais, xa perdín un pai, lembras?
Un máis, tanto ten. Mira! 420 calorías en 100 gramos son moitas ou poucas, Celia? Son algo máis de 4 calorías por gramo, Concha. Xa ves, case nada. Ai, non me enredes, Loli, que eu se non son baixas en calorías non as levo. Muller, levas. O que tes que facer é comer menos cantidade. É pasar fame, non? Xa a fame xa pasa unha bastante de outras cousas. A ver, de que te queixas, Concha? Logo Francisco non che aquela. Mira, tómate a iniciativa, fai como a Paula. Que dis de Paula e o meu Paco? Non, Paula é viriato. Menos mal. Conta. Esa rapaza é vos unha loba. Ai, Concha, como es? Paula está na idade de mocear, non? Xa, e non vos lembrades de que deixou a Ismael tirado. Que se saiba non lle fixo nada, deixouno. Sí, na selva cos caníbais. Así que Pauliña é viriato. Ai, pois non vai gustar nada ao Couto. Pois eu que queredes que vos dixa? A mí xa me olía. É ser viriato é un bo partido, é abogado. Ai, muller, non é para tanto, só foi un bico. Un bico que ti viras. E logo ti biches como viriato, Paulín. Mira, Loli, apúntame isto na conta no bar, eh? Mira que lle sacades punta a calquera cousa. Que lle saque o punta a calquera cousa? Esta rapaza non sabe o que di. Bueno, pois, o que vos dicía. Que nadiña non lle vai gustar nadiña. Desta vez Ramonsiña topou a alguén da súa medida. Esa Paula non ten medida que lle vaya. Pois fan boa parella. E será unha boda por todo alto. Pero non creo que Pauliña, non. Non, cando se cansa deles mandaos para a selva. E esas non che terán moitas calorías? Ai, non me quentes, Loli, non me quentes. Como as que queiras, o caso é que as pagas. O que as vai pagar é o meu tarasido. E logo? Sei que anda cunha tipa. Francisco cunha tipa? Con quen? Conta. Apunta máis galletas, Loli. Ata logo. Oh, Francisco cunha tipa, esta desde que adelgazou está máis da cabeza. Que, xuís? Sei que vai ir ás Olimpiadas. Non, Ramón, non. Son uns exercicios de tai chi. Pagaranlle ben. Pagar? Non, home, non. Isto é unha terapia que me recomendou o médico. Médicos. Os médicos único que queren é marearnos a cabeza. Non lles faja nin caso. Pois o fillo de Ladislau era un especialista nesta técnica oriental. Cando morreu, precisamente, estaba matinando nun proxecto para introducir o Feng Shui en Protozás. Non será unha secta. Non, home, non. Forma parte da cultura oriental, unha civilización milenaria que... Veño falarlle dun asunto confidencial que non me deixa dormir. Ui, pois ese é o peor síntoma. Cando un non pode dormir, non será depresión outra vez, non? Non é depresión, é a rabia. Ese desgraciado de viriato anda engaiolando a miña filla. E Pauliña firmoulle un contrato cunha cláusula de rescisión de 25 millóns. Oxe, ese tipo de cláusulas son do máis normal, eh? Normal para vostede, que non ten que apoquinar. Este documento é legal. Home, pois parece que sí, non? Ademais, sendo abogado viriato... Non haberá unha trécola para safar, é dicir, para non ter que pagarlle. Legalmente non hai outra opción. Esa Paula estaría mal da cabeza cando lle firmou eso. Non, pois iso non está mal pensado. Se Paula estivese tola cando asinou o contrato, daquela sí habería razóns xurídicas para anulalo a todos os efectos. Ah, Paula tola. Vostede non é parvo, non? Pero non lle podo facer eso. Pauliña é a única familia que me queda. Tamén pode negociar unha rebaixa con viriato. Rebaixa? Que rebaixa? Pois ofrecéndolle algún tipo de compensación. Hai algo mellor cos cartos? Hai quen prefire a seguridade, por exemplo. Petróleo, ponme aí un Perceval, que o frío no con negro corta que afeita. Que elegante, chico. Paco, que... Francisco, home, que... Correón, non é? Sentín eu que en Cormella hai un concurso destes de
Superdisco faxo, che. Que va, home, que va. Era unha asamblea para fantasmas. Terá sido, nin caso. Eso, que a seguridade é o primeiro, eh? A seguridade non irá mar en leado nos aparellos, Home, porque para andar con aparellos hai que ter moito ollo. Falando de ollo, sabedes o último de Falconet? Sen faltar, Falta. Ti polo menos falta chión, Non falta tal que está aí. O que pasa é que non funciona como o aparello de algún que sei eu. Ai, aí estiveche moi fino, eh? Home, máis vale que sobre que non que se sobre. Eso, porque aquí hai dous que parece que non se acordan de cando se sobraron, eh? Estes son uns alfabetos, como a miña Concha. Que pasou? Burlouse de ti? Burlouse, notas? Non o sabía. Se calamos agora un poquinho nos sentimos rir alá na casa. Está celosa. A Concha. Celosa. De ti? Pois conta Paco que non aguanto máis. Francisco, está celosa da paca. De Pac. Que Pac? Da paca náutica. A paca náutica que dixo Rosa no curso. Ai, señor, da parca. Eso. É ou non é alfabeta, Sí. Marcho, que teño que marchar. A marea non agarda. Paca! Non me veñas agora con esa Rubio que xa nos coñecemos. Xa nos coñecemos de carallo, Luís, amorro o conto. 11.000? Que di, Rubio? 11.000? Sí, e non te queixes, que os percebes do cão negro non son cousa de todos os días. Xa non somos rapaces. Como que 11.000? 11.000 non chega nen para empezar. Escuitaches mal, Rubio, non dixen 11, non, dixen 12, 12.000. Un 1, un 2 e 3 ceros. Sí, enténdoche, sí. A esa idade, os achaques son normais. Eu estou feito un rapaz. Non pasan os anos por min. Duro como unha rocha. Non rebaixo unha peseta, ti dirás, Ti dirás, Rubio. Os percebes do cão negro sobra que nos queira. Teño un montón de xente aquí esperando, así que ti dirás. Que vas que? Canto dis? Así podémonos entender, Eso xa é falar. Arriba o santo, Luisa. Arriba o santo, Rubio. Que? Vendeches? Vendín. E canto? Bótalle. Non a ser tanto, E máis tamén. Pois eu non teño queixa. Ti non, pero Paula? Que tes que dixir ti de Paula? Dela, nada. Foi unha mala xogada, Ramón. Ela cuidou de ti e da empresa mentras ti estiveches mal e agora daslle unha patada. Che. O de Paula é cousa miña, Ui, tarde piaches, Ramón. Agora sei que é cousa de Viriato, son noivos. Como que son noivos? Parella de feito, dice así. Mentes lurpia. Ai, estás celosiño, Ramón? E a túa filla xa ten idade suficiente para vivir como lle dé a gana. E ademais, mira, tenche bo justo para os homes. Ese Viriato dá justo bebé. Agora mesmo vou falar con ese desgraciado. Pois vai falar, vai, home. Bos días, Que? Facendo un pouquiño de deporte de costa. Claro, igual en inglés se chama costing ou algo. E que carallo faz aquí? Meu pai. Ti estar así? Bajo, non me ves? Millarai, que pinta te? Para vos, mirade, que pinta te? Para te vistes que pinta ti? Teño a pinta que teño que ter, que o dixeron no curso. Vase parece un cachalote, home. Para eso, hai que traballar seguro, amigo. Seguro. É o casco que... Para que o levas? Se a túa cabeza é máis dura que unha pedra. O casco é porque son un profesional. É un profesional. É lá o casco que te axude a remolcar o petón ese para baixo, ou que? Quero que me axudes nunha cousa. Vai pro carallo. Ai, que maneira de falar. É por onde se vai, meu? Vaise por aí, polas pedras, de cabeza. Estes. É ti que esa pinta, a onde vas, logo? Onde vou? Vos percebes onde vou ir. E vou escoller como a puños, non como a ti. Moi ben, moi ben. Que se medre. Estes. É que vas coller cas uñas. Porque a ferrada tela aquí,
Ala, xa van collendo a vez, eh? Ai, que Tarantino, coño. Tanta corda non che chega? Ala, toma! Ai, pantalón! Cuidado, cara! Saca este armado do cabelo, saca daí, rapaz! Vai non a matar! Ai, que Tarantino, coño! Hola, María. Quería comentarche un asunto. Levo uns días dándolle voltas e creo que non é mala idea. Pois é que agora teño moito traballo. Pois deixo para cando volvas de Madrid. Despois non che quero ver cunha man arriba doutra, eh? Non estou para bromas, Celia. Pásache algo, nena? Non pasa nada. Iso é o que pasa na miña vida. Chamou Andrés. Non vas a Madrid xa? Sí que vou. Non sei a qué, pero vou. Pois estupendo. Aproveita para queimar enerxías que boa falta che fan despois de tanto tempo. O noso é todo menos estupendo, Celia. Andrés e máis eu non nos vemos nunca. Esas cousas hai que tomalas con moita calma. A distancia non é boa conselleira, María. Nós non podemos seguir xuntos. Acabouse, Celia. Ella non ten un pai, eu non teño un marido, nada funciona. Non te preocupes agora da nena, eh? Como non me vou preocupar da nena, se é a única que ten remedio? E logo, que lle pasa? Non lle pasa nada. Delle unha lapada. Iso é o que pasa. É iso, eh? Nada máis. Preocupaste por cada cousa. Doeu-me tanto que me dixera que por min perdiu 2 pais. E ten razón. Ai, María, parece mentira. A nena tivo un pronto e ti outro, eh? Pensas que é unha cousa grave entre nai e filla? É a cousa máis natural do mundo. Pasa nas mellores familias. Teño que falar con ela. O instituto. Como se nota que só tes unha filla? É como se nota que ti non tes ningunha, Celia. Mareas vivas de Portosas. Seguriño! Que tal che vai aí? Apañas ben? A ti que che importa? De que che importa barriga torta? Un carro de merda! A tua porta! Colleu cos dentes e levou para a miña horta! Ah, bo! Esquilmineito! Mira o que colles, eh? Como puños, oístes? Que ti faz un barro e metes todo no mesmo saco. Ti métete no teu, que ainda che vai levar ao mar. A min o mar vai me levar o... cuidado. Ten cuidado, Badulaque! Badulaque, soquete! Lambespiñas! Tarado! Pila de esterco! Chiquili 4! Chiquili 5! Plepo! Checha! Onde vas? A donde ti non ci importa! Ten cuidado, que... Seguro, pode ir onde queira que leva a corda! Oístes? É moi perigoso aí, cuidado, eh? Vai a merda! Oio! Espera por min! María, que lle pasou a Iria? Nada, que lle pasar? Vites, ela máis lista que nós, eso...
Mira, de logo non acabou o control. É que Iria non fixo o control. Como? Vai, é que non veo a clase hoxe, María. María, chamei ao consello e Celia díxome que viñas ao instituto. Está enferma, Iria. Non está enferma. Pasou algo, se tiñamos un control. Sería por eso? Non creo. É que discutimos. Polo control? Non, por nada dos estudios. Espero que non faga ninguna parvada. E logo, que pasou, María? Pois que se me fui a man. Pois estará ferida no seu orgullo, xa sabes. Non te preocupes. É tremenda. Non sei como non me vou preocupar. Non sei onde está. Supoño que non moi longe. O suficiente como para chamar a túa atención e preocuparte un pouco, nada máis. Demo de nena. María, sei como te sentes, pero Iria non vai facer ningunha tolería. Mira, teño que ir buscala, sabes? Como queiras, pero ás veces nestes casos é mellor un intermediario que suavize un pouco as cousas. Mira, Aurea, estou farta de ver a nais expertas aquí en Portosás, sen fillos, ademais. Ese probas a pensar que Iria, ademais de ser túa filla, é unha persoa adulta, María. Supoño que 10 millóns abondan para compensar as súas molestias, que, por certo, eu non lle pedín. Vostede non estaba en condicións de pedir nada. E alguén tiña que tomar as decisións. Se lle ofrezo esa cantidade por Paula. A pobriña é moi nova e non sabe aínda que... Non faga de menos a súa filla. Eu sei ben o que fago, que preso son seu pai. Eu non son un regateiro. Se quere rescindir o contrato, pague a cláusula de rescisión. Se quere os 25 millóns vai ter que ser polas malas. Polas boas non vas ver un can. Vostede mesmo. Teño todo o tempo do mundo. Tío, que é un peseteiro e un mangante. Menos mal que Paula aínda me ten a min. É unha mágoa ter que escoitar semellantes aldraxes do pai da muller que queres. Ti o único que queres é a súa herdanza. Vostede non entende outros tratos entre persoas que non sexan os económicos, sei non. Pero Paula e máis eu querémonos. Tanto que incluso... Se Paula é tan parva, non merece chamarse Couto. Quero a súa filla, non o seu apelido. Eso é o único que vas ter dela. Porque penso deserdala. E agora fora daqui! Non che quero ver máis por esta casa! Ei! Non te metas tanto aí que te vas matar, home! Non hai problema, non ves que estou amarrado? Amarrado, sí, pero como che veña un golpe de mar. Se é de afogar non te zafas, Mira, golpe voucho dar eu que a ferrada como non me deixes traballar. Ai, moi ben. Ala ti, eu vou descansar. Descansar? Non me extraña, si non traballas nunca, sempre estás descansando. Terá sido... Ollo ao plato, ollo ao gato, Mira o que che digo. Que pasa, collo? Queres me deixar en paz? Ollo. Eu non collo máis, que xa teño abondos. Abondos nunca son suficientes. Resido. Avaricia, rompe o saco. Vai tomar polo saco. Vai. Melgacho, non virías a Iria? E lo por que buscas? Porque non fui ao instituto e non sei onde vai. O caso é que saiba ir onde ir. Melgacho, non estou para contos, home. Pois máis che valera. Pero víchela ou non a viches? O importante non é o que eu vira, senón o que ve ela. Entendes? Pois o que ela ve non lle gusta moito. E a ti gustache? Non, a min tampouco. Camiñando pola vida, navegando polos mares e pasando polas almas, vense moitas tempestades. Si, é eso... Non sei se te entendo. Ti queres a Iria? Home, como non a vou querer? Pois xa queres, non hai nada que ela non che perdoe.
Dilo ti. Non. Ben escrito no vento. Gracias, logo. Xa ves, as cousas saíron da peor forma posible. Seguía a rebaixar a indemnización a metade, pero Non tiñas por qué. fixen o posible para amañar as cousas. Xa o sei, Cari. Perdeu a cabeza. Eu tamén. Falo en serio, Paula. Eu tamén. Non quixera prexudicarte. Non podes. Sí, vaite deserdar. Mellor, mira, así sei que non me queres polos cartos. E tes que pensar no teu futuro. Mira, non me importa a herdanza. O meu futuro es ti. Ah, Paula, por favor. Todos os favores que queiras. Está claro que non se pode falar contigo en serio. Nunca falei máis en serio. E se te arrepintes? Non creo. Podes perdelo todo. E non calas. Mira, como a puños. Líbrame a corda de aí. Vas máis que estorbar. Saca de aí. Veña. Matías un sismo, meu. Saca de aí. Homero. A ver, oh, ¿qué? ¿Ves? ¡Míralo! ¡Agárrate! ¡Agárrate! ¡Paco! ¡Agárrate! ¡Francisco! ¡Paco! ¿Qué? Cafina. Temos que rematar con isto, Paula. Síntome culpable. Home, non é que sexa moi cómodo, pero é romántico. Falo en serio, isto non está ben. Vaya, non sabía que me saíras tan conservador. No fondo non és tan diferente do meu pai, Non é un chiste. Mira, se vas a estar máis tranquilo, estou disposto a que casemos. Casar. Pero polo civil. Hai un problema. Ai, pois eu pola iglesia non paso, Non é un problema religioso. Pois menos mal. Pero ainda así de todo estaría disposta a ir de branco. Renegaría todos os meus principios por ti. É moito máis simple que todo eso. Non miras confesar que estás casado. Non, tampouco estou casado. Pois perfecto. Paula, eu non sinto por ti o mesmo que ti por min. Non me queres? Xa non son un neno. Non quero facerche dano. A miña idea das cousas vense distintas. Non podo creer que este pasando isto. Usa a cabeza por unha vez. Eu xa estou moi queimado e hai moito tempo que non fago nada por nada. Estás de broma, non? Non, Paula. Ti és unha nena rica. Co tempo agradecerásmo. Podes creerme, xa vin finais peores. Es un cabrón de merda. ¡Agarre! Ai, meu home. Cajina. Tómate. Ai, se non é por min, Pensei que afogaba, meu home. Se está amarrado, como dixen eu. Pero cá, amarrar de quê? Levo toda a vida aos percebes e nunca me pasou nada, E agora, pola tua corda, case afogo. Pola miña corda de que? A miña corda salvouche a vida. Salvou-me a vida? Sí. E se me pegaste no tirón, carallo? Vai po carallo. Vai po carallo. Tens que ir amarrado, tens que ir con arnés, como che dixo. Mira, trasido, a min non me amarra ninguén. A ti amarrache pitusa. Cuidado, A min pitusa non me amarra nada. Estamos, que che amarra é a ti, Concha. E máis con unha energía doble. Cuidadiño, a miña Concha, nin a mentes, Pichicoma do carallo. Outra vez? Sí, pichicoma das espiñas. Monte de merda. Monte que tes ti, Que non me tira a chamar outra vez, Vai, mamá, por aí, home, vai, mamá. Dios. Vai,
Iria, que che pasou? Nada. Anda María buscándote. Pois eu non quero que me atope. Mira, tua nai está moi preocupada, vale? Pois que se preocupara antes. Pero a onde queres ir? Por aí. Imos contigo. Non, Fito, prefiro estar só. A ver, ven con nós. Non vos preocupedes por mí. Deberías falar coa tua nai. É ela que non quere falar comigo. Sí, claro que quero. Igual antes non quería, pero agora quere, vale? Pois agora non quero eu. Queremos falar contigo, Iria. Iria, somos amigos, non? Outro día falamos, vale? Pero mira que estei muda, Serei, non é culpa miña. Hai que falar con María. Tranquila, deso xa me encargo eu, vale? Veña, imos. Nada! Que faz? Bañas, te lajo! Agora! A miña respeta non aparece por tua culpa. Que queres a tua respeta se des unha boa ferrada? Pero a miña respeta a sorte, que? Casi nada. Voume! Voume que estou atrecido de frío. Que dis? Nada, que estou pingando. Ala, marcha que teño que marchar. Marcha, que me vina craches ben o día. Empurrar! Que? Non podo sacar o pé! Teño liado cas cordas nun furado! Sabes o que te digo? Vai vacilar tu madre por aí! É certo, xurocho! É certo que, a ver, Que non podo! Non me asustes, Quedoume presa a bota! A ver, que tens, Ai, tira de mí! Espera! A ver, agarra aí! Ai, que non vai, que me dói o pé! Ai! Mira! Já está subindo a maré, Ai! Cuidado, quieto! Espera! Ai! Espera que me chumbo eu! Mira! Cuidado aí! Quieto! Venha! Aquilo, cuidado! Ai! Quebra a corda do caralho! A corda é para os dois! Vai algo! Espera! É bom, venha, vem tudo aí! Venha, é bom! Espera! O pé direito! Espera! Ai, algo! Muito floto! Flota! Espera! É bom! A ver, vamos virar, É o pé! Cuidado! Ai, vai algo! Espera! É tipo... Tranquilinho, Tranquilinho! Arda! Espera! Vai algo! É bom! Não paro! Está muito liado! Está muito liado! Ai! Não paro! Ai, algo! Ai, não quero morrer aqui! Espera! Ai, que pedir ajuda! Patanqueira, que é uma pata! Mira, Carmiña, que feliz é. Aos vellos non nos queda outra que aturar unha desgracia tras outra. Ai, Ramón, a vida non só trae desgracias, por favor. Tes ti moita queixa. Ben logo non. Mira Viriato, é unha prea de coidado. E como Pauliña é tan inocente... Aí non tes razón, así non son as cousas, Non, que va. Ese picapreitos anda detrás da miña filla pola herdanza. Non é. Pero de Ramón Couto non vai levar un can. Que vas mal encaminhado, Ramonazo, vas mal... Eu non pensei alucinar tamén con Viriato, lindiña. Viriato que ten é aquel de Porto Sás, claro. Nós, como o vemos así tan grande, estudios, boa planta... E ti sempre pensas mal da xente, sempre. A min non me engana. O tipo, sabes o que non me gusta a min del? Que fala moito de boquilla, fuma moito de boquilla. É un aproveitado. Bueno, pero que se lle botou en riba, lo? Pauliña, non se lle botou... El non moveu un dedo, Mira, a cuestión é que Paula xa é grandiña para decidir que fai ca súa vida. Home. Eso é o malo. Medran e logo veñen os poitras. Non sei onde estivo. Se o soubera... Non fui ao instituto hoxe.
Non. Pois non avisei porque estaba buscando. Pero non teñen os datos todos dela. Pois logo empecen a buscala. Non me sulfuro. Xa sei que son a Garda Civil. Si, xa o sei. Sinto moito. O que me Sí, pero a mí gustaríame que atopasen a miña filla. Vale, moitas gracias. Parece que o máis raro do mundo é que me poña nerviosa. É normal que esteas preocupada. Os nenos medran e medran os problemas. E aquí unhas veces non sabe o que facer, Educar unha filla a unha persoa soa é duro demais. Perdoa, non quixen... Non ten razón. Razón... Ainda que me coste aceptala. Veña, María, hai que levantar ese ánimo. Agora o importante é atopar a Iria. Sí, pero onde imos buscar? Pensa, onde fuxías ti de nena? Eu non facía esas cousas, home. Daquela creo que che podo ser útil. E logo ti fuxías moito? Digamos que nunca estiven onde a xente esperaba atoparme. Pero non perdamos o tempo, vamos. E por onde empezamos? É fácil. Onde che daría máis medo atopar a Iria? Non me asustes. É o que pretende ela, asustarte. Pois... Mira, se me chaman, que me localicen no móvil, vale? Vale, sí, María, tranquila. Ponte no seu lugar. Non sei, mira. Nos cantís, no faro. Non podo! Non podo! Sácame daqui! Por moito que eu intento, non podo! Espera! Espera! É que estás todo moi atado aí! Cas cordas! É a correada! Vai algo! É que... Emputraste o pé, meu! Esta miña filla é tremenda, Só queres saber canto che afecta. Pois que me pregunte a min. Así non tería gracia, muller. Pois non lle ten que facer gracia. Cando pase o tempo riré de las dúas lembrando este día, xa verás. Sí, pero de momento vai levar unha bronca. María, non esquezas como empezou todo isto, María! Ei, que lle pasou, sabes? Pasar non pasou nada, pero que eu saiba, claro, pero é que... Pero é que, Fito? Que agora andaba polos cantís. Polos cantís? Sí. Gracias, Fito. Gracias. Veña. Atende! A única solución é darte que ferrada. Pero igual chego do pé. Estamos. Sin anestesia! Ai, cuidado. É que de que? Se non vas morrer. Mira anestesia. Anestesia vai bebendo, toma. Desde aquí un pouco por semana, dalle. Así doiche menos, veña. O albatros só regresa a terra para darlle de comer as crías. Cando os paxaros novos teñen 10 meses ou así, deixan a illa onde naceron e pasan no mar varios anos. Que hai aves que son moi viaxeiras, sabes? Por exemplo, por aquí veñen moitas veces pillar arriscadas, que esas crían no litoral ártico. Veñen de Groenlandia, de Canadá, de Finlandia. Pois sí que veñen de lonxe. E como sabedes eso? Porque ás veces atopamos exemplares anhelados neses países. E que fan tan lonxe da súa casa? Pois invernan, medran, que na casa vai moito frío. E non volven? Sí, sempre, polo verán. E nunca esquecen o camiño de volta. Paco, atende, Francisco! Francisco, merda, atende! Atende, coño! Atende! Ponte aí, Sí. Vale? Sí. Veña. Tranquilo, Sí.
Gracias, Carlos. Que fas aquí, cariño? Vas perder o avión. Sí. Por que non vas comigo, cariño? Outra vez. Primeiro terás que amañar as cousas con Andrés, non? Sí, tes razón. Por lo menos agora marcho tranquila. Veña, dalle un bico a Andrés da miña parte. E ti, deixoche a comida no forno. Vale, só tes que quentala. Vai, xa non son unha nena. Para min vas ser sempre unha nena, vida. Poderás soportalo? E ti poderás aguantar que sempre che leva a contraria. Non o sei. Pero non me faltes as clases, vale? Estou recuperando ciencias naturais. É un profe moi exixente. Vale, pois cando volva, fagoche un control, vale? Dareiche unha conferencia de pillar arriscada. Ti si que estás feita unha boa píllera. Podemos sacar un bo pico, Ramonsiño. Podemos? Case non che recoñezo, alcaldesa. Os percebes do con negro dan para todos, home. Ata para que a Virxe do Puño pase a ser a Virxe Xenerosa. Que milagre ti por aquí. É milagre, por qué? Porque desde que anda con ese picapreitos non quere saber nada de seu pai. Pois xa non tes de que preocuparte. Foi todo un erro, xa sei. Un erro de cría, pero xa rematou. Non sabes canto me alegro. Esta é a miña filla, Salia. Vaya novidade. Unha couto feita e dereita. Eso sí que é un milagre. Deixasme parva. Xa sabía eu que a miña filla non tiña nada que pintar con ese mangante. Isto hai que celebralo. E que imos celebrarlo? Unha decisión intelixente. Pero dime, Ano, Pauliña, e que pensas facer coa tua vida? Pois non o sei, a verdade. Non te preocupes, tempo tes dabondo para pensar. É que sabes que me anda unha idea aí pola cabeza que ao mellor gustache. Che, non te fíes desta, E ti cala. É que ni siquiera podo falar na miña casa. E cando non debes, estou falando con Paula, que é maior de idade. Mira, que che parece unha televisión local en Porto Sás? Pois estás falando en serio? Bueno, polo de agora só é unha idea. Ai, pero é unha idea estupenda. Paréceche? Sí. Pois entón hai que madurala, Madurar, van madurar os percebes. Onde se metería esta xentiña? Xa non hai formalidade no mundo.